goberno do señor Rajoy entre os anos 2012 e 2016, o goberno do Partido Popular meteulle un bocado considerável a este fondo de reserva de pensións. En concreto, retiráronse 56.000 millóns de euros. Ante esta situación, desde o BNG creemos que é importante que abordemos cambios en profundidade e que analicemos que realmente o modelo que nos están impoñendo neste momento desde as institucións europeas e as contrarreformas nesa dirección que levou adiante o Partido Popular están poñendo en risco a viabilidade do noso sistema de pensións. Por lo tanto, ese modelo da precariedade, dos baixos salarios, da inmigración é un modelo insostível e unha situación que mesmo está poñendo en risco ao propio sistema de benestar. Non entendemos como ante esta situación o goberno galego é un goberno mudo e o señor Feijóo non ten absolutamente nada que dicir, nin leva feito nada que non fora avalar as contrarreformas do señor Rajoy. A min resultaría un pouco rechamante que a regeneración do Estado español pasara por poñer de presidente do Estado a unha persoa que, se por algo se ten significado, é por as súas amizades perigosas e que deixa ao noso país nunha situación claramente de emerxencia nacional. Eu acabo de falar sobre cal é o resultado das políticas que veñen aplicando nos últimos anos tanto Rajoy como Feijóo en Galiza, que claramente un modelo que está provocando precariedade, emigración, falta de incremento da pobreza e das desigualdades no noso país. Por tanto, para nós, desde logo, Feijóo non é nin ningún modelo, nin ninguna regeneración, como non é o Partido Popular, porque aquí estamos falando dun problema que é un problema de alternativas políticas.